Bueno, boa tarde. Vamos dar comezo ao segundo día desta sexta xornada sobre o emprego de Galicia. Como dixen onte, para os que non estiveches, queremos agradecer a toda a xente que colabora con nós e que participa nestas xornadas, tanto os ponentes como, neste caso, o Concello de Pontevedra, a Concellería de Festas, que é a que colabora con temas logísticos e económicos para facer viables estas xornadas, xa son varios anos. E se onte tivemos oportunidade de escoitar a xente que, dende distintas perspectivas, sobre todo no mundo da recollida audiovisual, fotográfica, documental, viñan estudando diferentes entroidos, incluso tivemos esa presenza do entroido da Serra d'Arga, de Portugal, con esa música fascinante que teñen. Hoxe vamos dar voz tamén a xente que realmente manteñen viva esta tradición nosa do entroido, os auténticos oficiantes dos ritos do entroido, e creo que é unha oportunidade estupenda para que podades preguntarles calquera dúbida, que o que sinten, que o que fan, calquera cuestión que se vos ocurra respecto a isto do entroido. Vamos comezar a primeira charla da tarde con Juan Carlos González. Son, xunto coa súa muller, a súa que non está hoxe, mas os auténticos salvagardas do que algúns chaman entroido de Chantada, tradicional de Chantada, pero que é entroido de Santiago Arriba, porque é o único lugar onde se conserva, mantén vivo gracias ao seu traballo todo o ano, no seu traballo, entrega e ilusión. E ademais temos a sorte de contar hoxe coa persoa que máis sabe de campanillas de toda Europa, por extensión de todo o mundo, porque este é un fenómeno sobre todo europeo, que como vos digo, que Juan Carlos, non? E trae aquí unha mostra de campanillas, ahora nos explicará, é capaz de distinguir hasta o xénero da campanilla, a idade, todo polo son, e vai nos falar da importancia de algo que xa comentamos onte cando Xosé Carlos Pires falaba do entroido da Serra d'Arga, de como desconxuraban o entroido co sonido dos cornos, os bucios, pois no noso entroido tamén é fundamental o son, que non o ruido, o son, das campainhas, das chocas, das esquilas, temos aí os felos, os cinturóns de chocas espectaculares, e el vai nos falar da importancia que ten estes elementos no noso entroido. Así que, bueno, non me lío máis, e dou paso xa á conferencia de Juan Carlos González, de Iván González, que leva por título Sentimento, volantes e campanillas do entroido de Santiago de Arriba. Gracias por estar aquí. Bueno, ante todo, boas tardes a todos. Como me dixo Rafa, chamame Juan Carlos e vou vos explicar un pouquiño o fundamental. No noso entroido, supoño que a maioría de vos conoceredes o personaxe do volante, ese gran pucho que leva na cabeza, ese traxe de colorido, esas campainhas, pero fundamental, o que eu considero fundamental dun volante, e non só dun volante, senón prácticamente os personaxes todos do entroido de Galicia, sin ir máis lexos, só en Galicia, sin un material ou ben chocas ou ben un tipo diferente de campanillas, non serían esos personaxes, non existirían. Entonces, para mí particularmente, o entroido, sobre todo o entroido de Santiago de Arriba, o que é o personaxe do volante grande, sempre se fixo as mellores campanillas e as que mellor tonalidade tiñan. Entonces, seguimos intentando mantelo. Hoxe en día, por desgracia, é un material costosísimo de encontrar, síguese utilizando como toda a vida os dos veciños, os dos concellos do lado, hasta de outras provincias, temos a provincia de Pontevedra, a provincia de Ourense, que ainda vamos a percorrer casa por casa a buscar material. É como se fixo toda a vida, o contrato de apretón de maus, levas material, utilízalo, acabas o entroido e a cada dueño devolverlle o seu. Entón, vamos explicar máis ou menos. Antiguamente, o que eran os volantes,
só eran os grandes. En Santiago de Arriba só había o volante grande e o volante pequeno. O volante grande eran os veteranos de 20 e tantos anos para arriba e o volante pequeno eran de 18 a 20 anos. Eso supoñía que todos os que pasaban dises anos para baixo de campanilla nin olelas. Inda era máis, inda cando te intentabas vestir e acoplarte, o personaxe do Maragato Bliqueiro te botaba fora, non te deixaba participar na festa. Nós de cativiños, campanillas non había, entonces había que buscarse a inteligencia suprema. Entonces, mirade que sencilla. Isto eran as primer cinto de campanillas que tuvamos os raparigos pequenos. Que pasaba? Utilizabas os botiños que traían para casa, metías unhas pedriñas dentro, facías un furadiño, cunha bimbia e un cordón, e o que tiña suerte que tiña un cinto pequeno, colocaban un cinto e saltaba. Isto era o primer material que utilizamos os volantes de 10 e 12 anos. Despois xa pasamos a unha época xa onde era un poquinho máis grandiños, eu concretamente, a primeira vez que me vestín de volante tiña 16 anos. Tiña 16 anos e fui a primeira vez porque fomos un montón de coleguitas, de amiguetes, fomos á cantina da aldea. E resulta que estaban os veteranos e aquel día insultáronos o que máis non puderon. É que agora os novos non valedes para nada, porque non sei que non sei canto, porque era cerca do Entroido e non iba a haber Entroido. Mira como nos cantaron a cabeza que debía ser un viernes pola noite, e a soldade da noite, con os compañeros que tiñan coche, arrancamos e marchamos e contratamos aos gaiteiros sin ter nin puñetera idea do que íbamos facer. Ademais, o Entroido empezaba a semana seguinte, nin tiñamos campanillas, nin había traxes, e así nos tiramos os coches e veña, tiramos para diante. Bueno, a gran sorte foi que demos librado, ali unha veciñera costureira, fixonos unhos traxes e, bueno, demos salido e cobarde van ao Entroido e así empezamos. E entón, agora, o que vou, porque senón como empeza a contar a miña vida é un poema. Entón, vou á composición das campanillas. As campanillas que utilizaron en Santiago de Arriba, é o que vos dicía, sempre tuvaron un sonido moi especial. Entón, nós utilizábamos antiguamente, o que eran os nosos bisabuelos e todo máis, utilizaban este tipo de campanillas. Estas eran as primeiras campanillas que utilizaron os nosos antepasados. Supoño que o mellor antiguamente utilizaban outro tipo, pero estas fundamentalmente eran as primeiras que se utilizaron. Entón, como en todo, sempre hai machos e hai femias. Xa vedes, se vos las poño na mão, xa vedes a diferencia de tamaño que hai dunha a outra. De sonido, volvemos a mí. Xa vedes, macho, ronco, femia, aguda. Esta era a primeira tonalidade. Cousa curiosa, estas eran dos meus bisabuelos ou tatarabuelos, bueno, pois a curiosidade das campanillas foi que se rompera a asa. E, bueno, levaran ao Concello de Carballedo, don Ferreiro, para que as preparara, a cuestión estuveran as campanillas 20 e tantos anos extraviadas. Cando se deu contactado, resulta que as campanillas seguían igual, seguían sin asa, seguían sin nada. Viñeron para a casa, tamén se gardaron que deberon botar outros 10 ou 12 anos sin aparecer por ningún lado. Sendo o meu fillo pequeno, xa fardeando moitas veces nos faeaos, resulta que foron a aparecer nunha maleta de madeira, inda sin preparar. Entón, preparámolas, e entón están aí para ter un recordo. Posteriormente, xa cambiamos, ou xa cambiaron, nos seus tempos, este tipo de campanillas. Hai xente que chama campanillas portuguesas. Nós sabemos que no seu tempo houve unha fábrica en Zamora, houve unha fábrica en Asturias, e depois o resto viñan dunha fábrica de Portugal. A fábrica de Portugal localizámola, pero resulta que xa o bisneto vendera a fábrica, entón o que se dedican agora a facer material en serie. O sea, que tipo destas campanillas, quizás o único inconveniente que temos nós con outro tipo de entroidos é que o noso material non se fabrica, non existe. Entón, o que temos que procurar é localizar canto máis material mellor. Por oídas, pode haber en tal sitio, pois alá viaxamos. Estas, por exemplo, as 6 que teño aquí, estas son compradas por min e feito moitos kilómetros por elas. Entón, é unha composición que son machos e femias. Se vos los teño separados, estas serían femias, estes serían machos. Se vamos á boca que teñen, xa vedes a diferencia de boca dunha a outra.
a forma tamén é totalmente diferente. O sonido e vamos exactamente igual. Estas son prácticamente joyas. Dixen kilómetros e kilómetros. Esta é unha cousa moi curiosa. Esta era dos meus abuelos por parte do meu pai. Resulta que antes de separar, bueno, de partir a herencia, entrou un primo na casa, bueno, un que se casou cunha prima. Teóricamente, na casa dos meus abuelos había xugadas de bois, e todas as xugadas de bois levaban as campanillas. A cuestión é que ese home chegou e de repente 3 parexas de campanillas que había nesa casa desapareceron. Entonces, cando nós empezamos co tema do entroido, a min interesábame recuperar esas campanillas que foron da casa dos meus abuelos. Localicei unha parexa, teño na casa, localizar a segunda, cando fun á casa onde estaba localizada, acababa de vendelas. Mira que voltar da vida, que agora teño xa unha casa, ca desgracia de que as campanillas están rotas, non valen para nada. Estas, cuestión de vida, a terceira parexa, tardei así como 15 anos en dala localizado. As circunstancias da vida estaba aquí na provincia de Ourense. Desde Carballedo a donde estaba, pois hai aproximadamente como 90 kilómetros. As circunstancias da vida, preguntando a un señor que vendía porcos, resulta que era ele o que as tiña. O sea que pequeno é o mundo que despois de moitas voltas é pagalas a precio de ouro, porque encima non máis quería vender. E se por fixadas adentro non veredes moito, pero adentro pon abuelo JCGP, o sea que para que quede grabado aí. Bueno, pois esa é basicamente o que é as campanillas. O que vos dicía eu antes das campanillas. Fixadevos, teóricamente estas son as campanillas novas. Estas dentro dunhos anos van a ser joyas. Hai varios entroidos que xa as levan. Estas antes en calquera feira encontrábalas. Agora xa hai que ir a Portugal en sitios moi específicos para localizalas, porque xa nin nas feiras las encontras. O sea que imagínate a diferencia dunha campanilla a outra. É que casi un insulto hasta escoitala. Temos outro tipo, que era o que vos decía diferenciado. Este é un tipo de campanilla que utiliza Viana do Bolo, Villaliño do Conso, porque son os personaxes que utilizan este tipo de campanillas, para que vexades a simboloxía. A ventaxa que teñen eles con respecto a nós, é mesmo como Maceda no caso das chocas, que se poden facer. Serán máis costosas ou menos, pero pódense facer. O noso material, por desgracia, non se pode facer. Sí que se pode facer, pero tendo un capital detrás de narices. Porque a mí solo para facer a prueba do carbono 14 e a primeira mostra xa me piden arriba de 12.000 euros. E non sabes a aventura que vai a salir. Pero iso xa como inversión inicial, que prácticamente tes un entroido coberto de casi 2 anos. O sea, imaginadevos onde te podes meter. E iso é basicamente o que son as campanillas. Outra cousa fundamental, que vos lo trouxen para que vexades, o que fai moitas veces a historia. Este cinto ten cerca de 100 anos. Se lle dou a volta, vedes a historia que pasou remendos desde un cacho dun zapato que te descurei aquí, era cousa de zapateiros e ibas arreglando como se podía. E aquí ainda queda un cacho que era un hormazo da xugada de vacas, piel de marrao. Entonces, isto témolos para algún día, se temos a gran suerte de que pode haber un pequeno museo do entroido, pois ter algo con que poder enseñar que a cousa non é de novo. Este tipo de cinto, que é o que seguimos utilizando nós, as réplicas agora están todas feitas a raíz diste, seguimos utilizando a mismo que é a piel de marrao. Nós, cando é na matanza, nós o que facemos, a parte do lombo, onde somos nós, queimas os marraos, con palla ou con soplete, queimanse. A parte do lombo, a que deixábamos, de uns 25 centímetros de adiante atrás no lombo, eso queda sin queimar. Hai que sacalo en crudo, entonces rascalo moi ben rascadiño, entonces vai curado con cisa, e é o que se utiliza. E diredes vos, por que piel de marrao? Pois
os nosos antepasados non debían ser moi tontos. E a verdad que a min picou unha curiosidade que por que tiña que ser unha piel de marrao. Entonces, deuseme por facer cintos de varias peles, piel de cabalo, piel de becerro, piel sintética. Entón, despois deime conta dunha cousa moi fácil. A maioría das pieles, todas absorben o sonido, comen. Absorben o sonido, comen o sonido. Sin embargo, a piel de marrao despide o sonido, non o admite. Entón, o que fai, o sonido das campanillas, o que fai, rebotalo, despejalo. Sin embargo, as outras absorben o sonido. Inda máis, inda se colles un cinto de coiro, moves unhas campanillas e o que é plof, plof, plof. E depois no fondo é clink, clink, clink. Pero o primeiro é o golpe que sona no desto. Sin embargo, no cinto de piel de marrao, despide o sonido e o que é o sonido limpio da campanilla a hora de tocar. Outra cousa moi curiosa no tema das campanillas é que parece que chegas e las podes montar de calquer xeito. Leva unha serie de composicións, o cinto grande de Santiago de Arriba leva 25. Non me preguntes por que leva 25, pero toda a vida levou 25 e sigue levando 25. Van composto de machos e femias, o que vos enseñei antes de machos e femias. Van compostas como se fora unha escala musical, ninguna campanilla sona igual, ni ninguna é idéntica. Entón van machos e femias nunha composta. Hoxe en día, por desgracia, van máis femias que machos porque non consigues tantos machos. Hoxe en día no cinto grande me parece que van 7 machos en todo o cinto. Ojalá poder haber o cinto de 25 machos. Eso quere dicir que machos que son algo máis suaves no sonido lle fan de femias. Eu, por exemplo, teño esta e esta podo lle colocar calquer macho ao lado e falle de femia. Ya compasan. Entendedes o que vos quero dicir? Van unha parexa tranquilamente. Pero, por desgracia, non temos tantos machos, entón hai que intentar o mellor posible. Despois temos unha cousa, na parte de atrás, o que é a campanilla, vai colocada nesta posición, metida hacia dentro. Entón, nesta parte de aquí, nós colocamos unhos tacos de piel ou desto, e unhas puntas que utilizamos en doble sentido. Unha punta de 1770, desa de clavar na madeira, van dobladas por a cabeza nun xeito e pola parte de abaixo noutra. De modo que no momento que cerras, a punta balancea dun lado para outro, pero nunca sale. E a punta nunca na vida rompe. Inda mesmo nas vacas, cando van colocadas, se lla colocan nesa posición hasta que non se gaste ou a asa ou a punta, non hai maneira de quitala. A única maneira de quitala é cortando para que salga, senón non se dá a quitar. É unha maneira tamén de que non se extravíe. A nós pasounos un caso moi curioso con Nogueira, cando estaban con nós, unha noite se lles deu por tocar as campanillas, como temos de costumbre, por a noite por os camiños, entre o pobo, entre a aldea, e resulta que van nunha zona e cando chegamos á carretera, á zona da luz, onde os de Nogueira faltaba unha campanilla, que era unha campanilla polo camiño. Entón, a min asombrou, dixo, pero como narices che vai a caer unha campanilla de dentro? E dixo, pois sí, que eu, me faltame esta, pero ti estás seguro que a levabas? E dixo, sí, quito o cinto un momento, doi a volta, claro. Unhos alambricos de mierda, porque eran uns alambricos de mierda, unha voltiña pola outra, por outro, digo, pero se isto hasta cos dedos la doblas e la quitas. A gran suerte foi que baixaban por un tramo hacia unha casa que é hormigón, e tuvamos que fazer todo o recorrido que fixeran ilos, con linterna detrás. A gran suerte que cando chegamos ali, a beira do camiño, estaba a campanilla pousada. E era de noite, imagínate, se é de día, calquera o primeiro que pasara, plas, unha campanilla. Imagínate a gracia que lle faguería se fora prestada, e chegou un momento a ver como lle dices ao dueño que perdiche unha campanilla. Porque para min sería nefasto, eu prefería desaparecer antes que perder unha campanilla. É menos unha campanilla que non é miña. Se dentro que cabe é miña, moitísima mala suerte perdir. Pero que encima que vais perder ou extraviar unha campanilla que xa prestar, eso sería o último. Entonces, sempre, ante todo, a seguranza sobre os cintos. Despois, outro sistema, vedes que van sonar as campanillas, verdad? Pois imagínate a tristeza cando acaba un entroido e empezas a mirar outro tema. Estas tiñan que sonar igual que esta. Vedes que apagado a ten? E ten un sonido como esta.
agora vou vos dar a noticia máis fatal. Esta é unha rotura. Cada vez que hai unha rotura destas é como se caera a alma encima. É quitarlle vida a unha campanilla, quitarlle vida ao dueño. Esta campanilla agora trouxe lá porque xa tiña que estar arreglada, pero trouxe má para que vexades a diferencia e o que é. Moitas veces é deixadez de volante non ter precaución con elas, porque ante todo este material é super enemigo das zonas frías, o que son metales, cementos, todo o que é un cambio de temperatura brusca, porque andas tocando as campanillas e ti tocas a campanilla e a campanilla está fría. Pero no momento que arrimas a un metal, como unha lata, a diferencia de temperatura é bestial. E oela como rompe. Se tes o oído fino, oela como rompeu a campanilla. Entonces, bueno, agora o problema é que ten unha rotura de narices. Isto supón cada soldadura que nós agora soldámola con fío de cobre silicio, entonces cada soldadura son 50 euros. Imaginadevos, é un ano atravesado o que podes invertir en arreglarlas. E non hai moita duda, porque ao fin e ao cabo este é dun veciño, está porque está. Xa esta foi conseguida en Sarria, nun rastro en Sarria, xa houve que reparala un montón de desto cando veo porque viña derfeita. A parte de vir toda verde, viña derfeita. E, bueno, ao fin e ao cabo, desfíxose, prepárala, bueno, pero, bueno, é dos veciños. Pero vos imaginadvos que é unha destas, e lle chegas con esta feitura ao paisano, pois o máis normal é que che rompa na cabeza. Porque a ver como lle explicas que lle desfixeche a campanilla. De todas maneiras, hai unha ventaxa moi boa. Estas campanillas antiguamente levábanos a xugadas das vacas e dos bois. Agora, os bois xa en moi poucos sitios, vacas xunguidas casi non se ven. Entón, estas campanillas, nós cando acaban, se son 2 ou 3 ou que lle pertenece a cada dueño, átalas e lévalas. A costumbre que é chegar, van colgadas na punta da viga, e ti volves ao ano seguinte para buscalas ou se as necesitas pon a salida, e ali están colgadas tal como as levaxe ti, ali están. Entón, a maioría desa xente gardas porque nós tuvamos a costumbre de sempre por elas, porque senón prácticamente non lle darían importancia, que é o que pasou en moitos sitios que desfixéronse delas ou tiráronas con simple feito de romper, caerlle un gancho do badal ou romperlle a asa. Moita xente pensaba que non tiña solución, o que fixeron foi non darlle importancia e tirar con elas. Eso é basicamente. Despois, o que vos quería comentar, cando nós empezamos ca asociación no ano 2000, é o que vos falaba ao principio dos rapazos. O noso fundamental foi empezar a traballar cos cativiños desde pequenos. Entón, no meu caso, o meu fillo, que xa empezou o primeiro ano, tiña 3 anos, foi o primeiro ano que se vestiu, e a raíz deso, bueno, seguiu todos os anos. Pero todos os anos sempre intentamos involucrar. Pois, canto máis cativiños, mellor. E nós empezamos, por exemplo, este gran cinto, levou nun cativiño de 5 meses este ano. Entón empezamos con unha serie de campanillas moi pequeniñas que se vayan habituando a elas. Despois trouxemos outro tipo de cintos. Xa temos outro cun par de niños, xa lle metemos algo máis. Despois xa cando teñen 3 aniños ou deso xa pode levar algo máis. Despois cando teñen 5 ou 6 xa levan outro tipo. Vamoslle colocando un tipo de campanillas hasta que chegan xa a chirma máis alta. A consecuencia deso é que o que non vos comentei é que o cinto grande de Santiago de Arriba xa é dos veteranos. Hai que pasar unhas etapas. Quizás houve unha época que quizás que tivemos suprimilo e fixemos ben o suprimento, porque sempre tes a ilusión de dar chegado aí. Entón, tes unhas etapas que tes que ir pasando, mesmo que cando tes 10 ou 12 anos, pois levas 8 ou 10 campanillas. Cando tes 15 xa pode levar 14, e vas pasando unhas etapas e vas te formando como volante. Entón, hasta que non chegas a determinados anos, que xa vas bregado e tes direito a ese cinto grande,
Pois nós o que facemos, pois ou ben entre semana ou ben o domingo cando se acabou, os rapaces de 13 a 14 anos, 15, endulzámosles a boca e deixámosles que lle dé un pasiño, que as proben. Entonces, é unha maneira de... Además, aquí tú dices, joder, que diferencia de tocar... Pero non che pensan, non, que dá gusto escoitalas. E pesou a barbaridade, porque o cinto montado estaban falando 13 ou 14 kilos. Cando empezas a saltar e colles o camiño para diante, os 13 ou 14 kilos tiran o peito. E, sin embargo, xa te digo, móvenos, están aí ilusionados por tocalas e xa vos digo, é a deso que tuvamos de non coller e rompelo. Entón, seguimos deso. Tes unha determinada época que pasas o cinto pequeno, que neste caso ten 22, e depois xa cando estás algo bregado neso xa pasas a 25, pasas, como neste caso o meu fillo agora, que é un dos veteranos, e é o que pode presumir de tocar ese tipo de campanillas. E, bueno, non vos seguirei contando, porque ao final vos marear de tanto falar. Quería facerche unha pregunta, porque contigo, Iván. Para que vos falades unha idea do valor das campanillas, xa non falamos do valor sentimental, o simbólico, sino incluso monetario. Podías, por exemplo, do que a xente ofrece por... Vamos a ver, eu ainda estuve antes do Entroido, un señor ten unha parexa e cheguinlle a ofrecer así a simple vista 1000 euros por elas. Ni me aceptou ni me puxo precio, porque se me pon precio as campanillas venense comigo. E ainda máis, por exemplo, esta, pois en día quizás sexa unha das mellores Sky, esta veu da provincia de Ourense, de Monte de Ramo. Eu traballaba na limpieza de camións de ganado en Chantada e un bon día apareceu un camión de Monte de Ramo. Eu sempre tuve unha costumbre de onde traballei, ou sempre andando no coche comigo, sempre hai unha parexa de campanillas. Entón sempre, pois vas a traballar unha zona, que vos parece, vos algunha vez vistes isto tal? Entón, se hai algunha idea, pois, por facer 200 ou 300 kilómetros non perdo. Vou a curiosear e se aparece, pois, toco a lotería, bien. Pois esta, e ao final localicei o paisano. Cando cheguei, tiña colgada na corte. Cheguei e dixo, buenas, viña, sei que ten unha campanilla aí para vender, teño. Podía vela? Si, abriu a parte, dixo, vela ali arriba. Dixo, pois a campanilla costa 360 euros, se a queres, baixo. E se non, queda colgada onde está. Dixo, coño, a simple vista, sin tocala, sin saber o que é, 360 euros, a verdade é que estou vos falando fai 10 anos. Entonces, quedeime así un pouco cortado e dixo, bueno, pero por día me deixar tocar? E dixo, sí, sin problema, baixoume, estuve observando, toquei, nada. Pero facíame desconfiar porque non tiña o sonido nítido que tiña que ter. E se meto 360 euros ya a campanilla non vale. Entonces, dixo, pues mira, vamos a tirar para diante. A todo isto a miña muller non sabe ni o que pago por ela, porque senón xa non estaba ni na casa, se me hubiera botado fora. Entonces, comprei. O veciño, que era o que montaba as campanillas, que era un señor maior, nos últimos anos estaba casi cego de todo, pero, bueno, a ilusión que tuvera toda a vida, seguiu facendo hasta que o internaron e, por desgracia, morreu, era o que montaba o cinto. E el intentaba colocar as campanillas, colocáballas eu, pero sempre tiña ilusiones. Entón, dixe, Pepe, mira, trouxe esta campanilla, que che parece? Dixo, lateiro non é. Nós o lateiro chamámoslle unhas, son exactamente igual que estas, son a mesma composición, pero teñen un berrido moi altísimo e moi agudo. Entón, o que fai no cinto como o sonido das outras todas. Solo soe ese. Entón, dixo, desa non é. Dixo, pero das outras... E dixo, me cago na leche. Dixo, pois sí que me jodeu. Dixo, pois perdí a campanilla. Dixo, pois me cago. Tiño un rebaño de cabras e tiño un costrón. Entón, había unha tarea de pico de monte. Entón, eu no fondo do monte tiñalles unha armaseira onde lle botaba o pienso e puñalles agua. E dixo, pois mira, que arrompa o castrón e o carajo, polo menos que arma escándalo na aldea. Entón, sí, o castrón cada vez que andaba correteando lá para outro, que non parecía cousa de tolos. Pero un día chego, botolles o pienso, baixa, e dixo, que cousa máis rara, que a campanilla non sona igual que sonaba. Entón, collín a quitella e deime conta que estaba rota.
E eu xa comprara con ese defecto. Pero que pasa? O que a soldou debeu na soldar por arriba, e entonces non quedara ben soldada, non soldara a grieta, o que fora un pegote encima desto. E a utilizar o castrón, a meterlle tanta mecha ao castrón, o que fixo foi abrirlle a soldadura que tiña e descubrir. Levei na soldar, soldeina, e entonces ainda tuvo outro problema máis gordo. Vedes aquí que ten un burato e aquí que ten outro. Tuve que facer buratos para que quitar algo de sonido, que lle escapara algo de sonido, porque tiña un sonido tan fuerte, ademais pesada, porque é unha campanilla pesada, entonces no cinto, ainda hoxe, tes que amarrala fuerte, para que vai a dura, vai ao ritmo das outras, e non con tanto peso, cando unhas baixas, está xa sube, vai ao revés que as outras. E, sin embargo, é unha das millores, para que pensades moitas veces os problemas que dan as campanillas, e moitas veces non conocelas ou non sabelas distinguir. E ese basicamente. Vamos a dar paso agora a nos va a contar Iván, e despois abrimos un turno de preguntas. Vamos a aproveitar que de campanillas xa veces que sabe todo o que faga falta. Pois moi boas, chamo Iván, como ben dixo Rafa, como dixo meu pai, e vamos a falar un pouco do sentimento que teño eu cara, sobre todo, un personaxe que é o Volante, desde que era pequeniño, desde que empecé ata o día de hoxe. Me recórdame, como dicía aquí meu pai, empecé con 3 aniños, gracias a él. Gracias a él gustame isto por él, basicamente. Cando se deu a asociación, cando se creou a asociación para recuperar o Entroido, tiña 5 anos. Tuve a sorte de ser, xunto con outro rapaz, os 2 primeiros cativos que empezamos, así, desde que se creou a asociación. A día de hoxe, estou falando como algún domingo, hai 30 rapaces. E eu teño gran sorte de dicir, de botar un vistazo atrás e dicir, coño, se fai 15, 18 anos, éramos 2. Éramos 2 cativos os que empezamos. A día de hoxe, caixa 25, caixa 30, iso é para nós, sobre todo porque tes o futuro garantizado. Porque se coidas os pequenos, sabes que o día de mañá, se lles gusta e o viven, o Entroido vais seguir estando asegurado. Como falaba aquí meu pai, que xa me quitou uns temas de conversación que iba a dicir, para que os vou nos volver dicir, o que dicía el, eras pequeno e ponde miraba sempre por volantes grandes. Tu sempre tiñas a ilusión de ser o volante grande. Que tiñas un cinto con 4 campanillas, pois querías levar 8. Inda que non poderas con elas, querías levar 8. Que levabas 8, pois querías levar 12. Inda que non te deras movido. Para a tua ilusión que tiñas era de ter as máximas campanillas posibles, de querer igualar ao volante grande, que é a ilusión que tiñamos todos os cativos daquelas. Como tamén dixo, os pequenos, os venres antes de cada domingo, facíamos un percorrido pola parroquia. E tuve a sorte, como explicou el antes, de poder utilizar o cinto grande un día. Penso que foi das poucas veces que máis feliz me sentín, porque levaba 15 anos querendo probar ese cinto e un venres, acórdome, íbamos 4, dous homes máis maiores que a min e outro rapaz. E cando me deixaron levar o cinto grande foi unha satisfacción, pero que tremenda. O parte era, de noite, tens que ir con as linternas por toda a aldea, porque ali luz na nosa aldea pouca. E íbamos parar onde o Pepe da Proba, o home que dicía que os últimos anos era cego. Salías un venres, el podía estar na cama, que escoitaba as campanillas e vías que prendía a luz da cociña e vías a luz. Parada obligatoria, chegabas ali, o que sí, ou tiñas que tomar viño blanco ou licor café. Tuveras a edad que tuveras. Da igual que tuveras 15 anos que tuveras 16, había que tomar. Chegabas ali, tocabas, o home levantabas e salía esta porta, e unha frase hermética dele. Pois iso tocan bastante ben as campanillas, Pasade para arriba, había que subir hasta arriba, hasta o mesado da casa, e o que sempre, que foi unha das cousas que máis me gustou, as historias que contaban. Eu, sendo pequeno, sempre me gustaron escoitar as historias que vindo dos nosos antepasados. Porque as historias que ven dos nosos antepasados somos poucos na aldea, hai pouca xente que te pode dicir. E recuperar toda esa información, e tú poderes despois explicar aos teus fillos, aos teus amigos, a xente que ven do Entroido que ven da fora, iso é unha cousa moi grande. Temos 3 personaxes, pero a min sempre me gustou, e con diferencia, tocar as campanillas.
Teño o de Maragato, o das pieles, teño estado nos oficios, pero para min a satisfacción máis grande tocar as campanillas. Porque a ilusión que tiven, a primeira cosa que me vestiña, a ilusión que tiven sempre, era ser o volante grande. A día de hoxe, con 22 anos, son un dos volantes máis veteranos que temos. E antigamente, con 22 anos, ainda estabas prácticamente pasando do cinto pequeno para o cinto grande. A día de hoxe, temos rapaces, os rapaces que temos, pois, como se dice, sempre teñen a mirada posta nos grandes. Sempre ve algún con vergonza, te lo quere buscar, darlle a mao, ven tocar comigo, que non che pasa nada. Colles o rapaz, vai tocar contigo, ali no Moredo, no campo da festa onde tocamos as campanillas, e esa satisfacción de ver a cara de ilusión un rapaz pequeniño de 3-4 anos, e dices, este son eu fai 15 anos, ou fai 20 anos, son eu. Perdona un inciso que me fixo gracia que botou a min a culpa de haber empezado, e non foi precisamente miña culpa, a cousa foi curiosa. A miña sogra sabía da devoción, a miña sogra é da parte de arriba de Chantada, da montaña, e a miña muller tamén é da montaña. Nós o Entroido é da Ribeira, e eles son da zona da montaña. Entón sabía da pasión que tiña polo Entroido. Entón un ano por a Feira do Viño comprou este tipo de campanillas, comprou un bastón pequeno, chegou a casa e dixo: toma Juan, xa tes as campanillas e o bastón, agora fai o cinto. E a miña muller, que é costureira, dixo: e a ti, Marisé, e quitas a tela, valle facendo un traxe ao rapaz. Entón xa non meteu no deso de que, bueno, que había que vestir ao rapaz. E así empezou a historia. Indo donde un primo que tiña eu que era talabartero, que me fixo o primer cinto máis ou menos por o que lle dibuixei eu, as medidas máis ou menos, o fixo, montámoslle as campanillas, e, bueno, a mãe fixo o traxe, e, bueno, con as pañoletas vellas que tiña a miña mãe na casa, bueno, cruzámoslle, e aí saliu un volante. E agora que continúe. Pois, como comentaba antes, os rapaces pequenos, hai rapaces que ven da zona de Coruña, que a familia é daqui, pero que, mesmo os pais que estuveron moi poucos anos na nosa zona, pero que veñen os rapaces que preguntan todo o ano polo Entroido. Curiosidade, teño un primo en Barcelona, que ten 3 aniños. 4. E hasta o ano pasado nunca viñera ao Entroido, pero gustáballe tanto que é un rebelde. Pero para que se tranquilizara, todos os días tiñan que poñer un vídeo do Entroido. E nunca viñera. Veu ano pasado a satisfacción de cando se quedou, cando viu as cousas quedouse así. Non me podo creer. Enseñei, ven comigo, enseñei as máscaras todas, ao principio normal, enseñei as calaveras, enseñei as pieles, e o rapaz queda acojonado. Enseñei, mira, puxeme, quiteime. Os 5 minutos, bueno, xa quería probar el todo. Pois que as campanillas tamén, ao principio, moita vergonza, que non quería. Dame a mao, Gael, ven comigo. Desde aquelas, e de feito, volveu este ano, outra vez, o segundo ano, e de feito, chamo de ti, non? Chamo, oi, tío Juan, ti quero un pucho, pero un pucho como el de Iván e como el de Sergio. Tamén como irmán, un pucho dos grandes, que a forma dos grandes. Non quero un sombrero, quero un pucho como el de Iván e el de Sergio. O sea, ele xa quería un pucho grande, non quería un sombreiro con unhas florecillas, non, ele quería a estrutura dun pucho en proporción pero. Eu vou que lle facer, por certo. E co pucho ese puxemos este ano e o rapaz quedou, non daba dito nin palabra. Canto pensaba o pucho que levaste? Pois ben pesando sobre uns 15 kilos. Se o molles, se tes a gran mala suerte de que tes un día que che fai auga, as colonias mollense, moito peso máis. E se estás a cruzar as hortas molladas, entre que te embarras, que te afundes pisando, que se che enredan cas ervas e con todo, do que pesa, tírate. Tens que ter moi bo paso para dar cruzado as hortas. De todas maneiras, hai unha cousa que, por exemplo, o personaxe do volante, que é o que máis unha ten na nosa aldea, non se entrena. Nós temos unha norma non escrita co que se entrena e se prepare as campanillas non as cata. As campanillas utilizanse como forza de voluntade e superación, pura e dura.
A mí, en vez de me estou barrigón e todo eso, a desgracia que teño unha perna fastidiada, estou jubilado, non podo saltar. E cada vez que vexo un volante saltar é que me levo ben. E o meu fillo pode xo dicir, este señor con 112, 114 kilos nos seus tempos, e el con 13 ou 14 anos, e sempre decía, hoxe sabarás tú. E ao final decía, é porque non paras un pouco para descansar? Non, a cuestión non é como saltes. A cuestión é que ti empezas a acelerar o que queres, que vou o meu ritmo, cando levemos 1 hora ou 2 horas saltando, a ver quen é o que a leva para diante. E moitas veces o que te fai tirar para diante, que é o mellor, cando dicía eso, de grande diría, paramos, aséntome de aquí xa non me levanta ni Dios, pero que eu non me quedo atrás, e eso vas afogando, falta o aire, e vas intentando, a ver, que agora quedan 500 metros por a casa, aí tomamos un viño e xa recuperamos, é todo forza de voluntad, nin máis nin menos. E ao volante é iso, é forza de voluntad. Hai que leválo de aquí, e cando pos é un orgullo, como decía o rei, é un orgullo e satisfacción, pois é prácticamente o mesmo que utilizamos nós. É afán de superación pura e duro. Nós temos un veciño en Cea, e ese, bueno, aparte do alcoholismo que tuvo, por desgracia, que era un señor zapateiro, un gran zapateiro artesano, pero, bueno, o asiento que tiña para fazer os zapatos era unha caixa de 24 cervezas. E non lle chegaban po día. Entón, bueno, acabou en alcoholismo, bueno. Un ano en Cea preparando unha finca, non se lle ocurrió unha cousa para un veciño con un pascualín dise pequeno, con unha fresa a fresar a finca, e al parecía que a fresa non enterraba moito. E non se lle ocurrió outra cousa que sentarse na fresa. Nunha das historias enganchoulle as pernas. Entón, andar con bastós anda, pero, bueno, ten as pernas, tuvo non sei cantas operacións, e a verdade é que está moi escarallado. As pernas, a verdade, que lle quedaron feitas un curón. Pero, bueno, ainda se vai defendendo. Entonces, fomos a ver, estaba na casa e fomos a ver. E entonces dixo, poñedeme un cinto. E dixo, pero, Tono, como che vamos a poñer o cinto que vas a querer? Porque non se tiña de pé. E dixo, non, vide para fora, poñedeme o cinto. Entonces, ele chegou, arrimous así a parede, puxámoslle o cinto, entre dous ou tres, colocámoslle o cinto, deus a volta, apoyouse contra a parede, e nós por detrás, isto me vai caer. Bueno, pegou ali 3 ou 4 saltos, e dixo, bueno, xa estou contento, xa me podedes quitar. É simple feito, depois, para entrar na casa, que tiña 3 escalos, tuvemos que axudar a entrar os 3 escalos. Por iso, moitas veces, o que vos dicía da ilusión e o sentimento que se leva. Sentimento tamén, porque falamos de sentimento, porque nós, os días de Entroido, desde a salida, abaixo na carretera, subimos arriba ao pobo e cruzamos as hortas. O día que che toca levar o pucho grande, porque o que leva o pucho, leva o cinto grande. Se inices todo o recorrido, meteste nas hortas, e con que fora un ano que choveu moito, está todo embarrado, empezas moi ben, pero cando chegas a mitad, levantas a cabeza. Ves o campo no fondo, non dar máis de ti, porque non dar máis de ti. Estás deixando que chegue, pero polas túas narices que chegas. E ainda que chegues casi sin aire, cun tobillo esguinzado, como nos ten pasado, cualquera cousa, pero tens que chegar e tens que chegar tocando. E a veces que de chegar, dar 2 voltas e, quítame o pucho, quítame o cinto que jodín un pé. Pero polas narices que hai que chegar. ¿Alguna pregunta? Ahora es el momento de que preguntes. Sí, porque eso non está, pues xa se queda o siguiente. A ver, estos son tres personajes, pero los que no somos de ahí realmente no los conocemos. El pucho es el de los colores, ¿no? Sí, ese personaje, todo lo que es el personaje entero, lo que es ¿Cuáles son los tres? Dime primero los tres, para tener una idea global y después me hablas. Tienes el personaje del volante, el maragato peliqueiro y el meco. El volante sería el que lleva el pucho, el que lleva el colorido, las campanillas y todo más. El maragato peliqueiro es la contrapartida. Ropas estrafalarias, calzado viejo, pieles, huesos de animales, cuernos. Es el guardián del entroido, es el guardián del volante. El desfile es el que no permite que lo toques, que le despejes el camino. Lleva un correón a modo de que, llegado el momento, si no te apartas, te hace apartar. Y lo que trata ese personaje es infundir pánico, miedo. Sin embargo, hoy en día, al incluir los niños,
porque si no incluyes el futuro, ahí lo que intentas es un personaje, porque aparte también es picaresco. Le gusta meterse con la gente, hacer bromitas y tal, pero cuando llega el momento de trabajar, trabaja, y trabaja serio. Lo que intenta es a los niños, a todo eso, pues te quitas un poquito la máscara, le hablas, en el momento que no te tenga miedo, que bueno, que pueda saltar con las campanillas o vestirse, porque se visten de maragatos también, críos de 3 y 4 años se visten con nosotros de maragatos también. Y después el tercer personaje, el Meco, allí hacemos un teatro satírico mudo, unas representaciones pues del acontecimiento que hubo en la aldea o de bueno, casos concretos o bueno, cualquier historia. Los personajes son elegidos al azar. Tú haces el recorrido desde la carretera por el medio de la aldea hasta el campo de la fiesta y los que organizamos va seleccionando, pues aquel, y no nos conoces nada, a lo mejor no nos conoces de nada, que lo elijas. Y entonces cuando va le dice, oye mira, me tienes que echar una mano para una cosa y tal. Y entonces al llegar antes del campo hay un pajar que es donde se cambian esos personajes. Entonces la gente que iba en el desfile la mete dentro. ¿Y son los que van vestidos de rojo y amarillo? No. Ahora al terminar te... Pues hay otro más, son cuatro. No. El personaje, el volante, es de la cabeza a los pies. El personaje volante es el que lleva las campanillas. Sí, eso ya está claro. Ahora el maragato. Que es el que lleva el traje amarillo y rojo, con las campanillas y todo eso. Con el complemento del pucho, pero el pucho solo hay uno, y es el del volante grande. Ah, o sea que todos los que llevan rojo y... Son volantes. El personaje volante... Lleva el pucho, ¿no? El que lleva el pucho es el que lleva el cinturón grande, el que tiene la potestad o de llevarlo o de cedérselo a otro. Pero solo hay un pucho. El personaje volante es el personaje, no lo que lleva encima. Y volviendo al caso del Meco, cuando los metes en el pajar, le distribuyes el papel. Pues tú vas a hacer de monja, tú vas a hacer de cura, tú vas a hacer de mujer, aunque sea un hombre, tú vas a hacer de marido y vamos a hacer una boda, suponemos. Y ahí están los personajes y te buscas la vida, no conoces a nadie y ahora sales e intentas representar el papel que te han asignado. Llegas al campo para intentar, tiene la picaresca que el público te lo intenta deshacer y los maragatos, personajes que cuando trabajan, es impedir que tú deshagas esa representación. Entonces es una picaresca y ahí es cuando trabajan esos personajes. Esos son los tres que tienen el truido. ¿Y se conoce el origen del traje de, ¿cómo se llaman los primeros? Los volantes. Rojo y amarillo. Es que a mí me recuerda mucho un traje que hay en una zona de Alemania. Siempre que lo veo me lo recuerda. Si sabes cuál es el origen. Mira, el origen es muy sencillo. Antiguamente el personaje del volante iba totalmente vestido de blanco. Lo que se utilizaba, como en muchos entroidos, que aún llevan blanco debajo, lo que se utilizaba era, hablando en plata, los calzoncillos y la camiseta que tenía. O bien de felpa, o bien de lino, lo que utilizaba. ¿Qué pasa? En una zona rural, verde, en medio del campo, el blanco no les decía nada. Entonces decidieron adoptar un color. ¿Y en qué época decidieron cambiar? Pues imagínate, la tela que salió en 2 colores, pues tira de hemeroteca para atrás. En el momento que salió, es en el momento que la adoptaron. O sea que, pues estamos hablando, pues a lo mejor que hace 100 años, o 100 y pico, que salió esa tela y entonces adoptaron una tela en color y en 2 colores, porque mucha gente la tomó por la bandera española, y no somos la bandera española, porque aún más, cuando en los años 80 entró la picaresca de Galicia y de esto, algún lumbrero se dijo, ostras, como llevan la bandera nacional, vamos a hacer unos trajes de la bandera gallega. Yo tengo uno en casa y se puso 3 veces, y se hizo en el año 81, se puso 3 veces, y las 3 veces que se puso, por narices, hubo que ponerlo, si no... Y entonces muchas veces lo que intenta explicar, no somos la bandera española, somos adoptado esa tela que salió, como pudo haber salido, yo que sé, un azul y haber adoptado el azul. Decidieron un color que tuviera mucha vistosidad y se dio la casualidad que fue ese color que salió en 2 colores, amarillo y rojo, y fue la que se adoptó en aquel momento. O choro do pucho, sí. Eso é sagrado.
Normalmente, durante o entroido, ou se pode utilizar un pucho ou se pode utilizar dous, dependendo, ou tres, porque agora o que solemos facer é temos o grande, entón, para endulzarlle un pouquiño aos outros, facemos un mediano para rapaces de 14 ou 15 anos, porque o martes dedicámoslo aos cativos, aos máis novos. Entón, son os amos do entroido o martes, e son os volantes, son os maragatos, son os que fan os oficios, entón, os maiores somos os empleados diles. Cando se acaba eso, o que se fai é chorar os puchos. E choranse os puchos que se utilizaron durante o entroido. Se utilizaron 3 puchos, aunque estén desgraciados, que non valan para nada, o martes salen para choralos. A costumbre, a tradición cae ali, vaise ao pallar, que é a salida de todo, veñen os gaiteiros, chegas ao campo, das un par de voltas con il, danzas con il, e depois, eses puchos póusense no suelo. No momento que se pousan no suelo, veñen as choronas, personaxes vestidos de negro, neste caso serían os mecos, pero fan as choronas, os volantes e maragatos. Todos os de rodillas choran os puchos. Cando iso sucedeu, no momento levántase, danzalle outra vez alrededor, pero xa todo o mundo se quita a máscara. Normalmente os volantes ou se quedan con ela, ou la regalan, ou, bueno, iso xa é outro tema. E a contrapartida é que cando todos os domingos e o martes os volantes son os que cruzan o pucho por as hortas, porque o pucho ten que cruzar as hortas xunto co volante. Cando se chorou o pucho, o volante xa non volve a tocar o pucho. Xa faz a volta, según antes viñeche polas hortas así, faz o recorrido ao revés, pero o pucho leva o maragato xa en recollida. O pucho vai adiante, van os maragatos co pucho e os volantes van detrás a modo de despedida. E así acaba o entroido en Santiago de Arriba. Unha pregunta máis e despois. A mí sempre me chamou a atención de anos o tema da moneca que levades aquí, unha moneca de plástico e tal. Eu teño unha idea de que pode significar, pero gustaría saber, hai moitos anos, cando non había estas monecas e tal, que se levaba? Muñecas de trapo, muñecas do que fora. Sempre foron evolucionando, pero sempre a muñeca que había na casa sempre da señora maior que tiña como desto de muñecas de cerámica antiquísima, sempre foron e sempre se foron destrozando. E as muñecas no pucho vai unha muñeca no frente e outra por detrás. Leva 5 plumachos, 2 adiante, 2 atrás e un no medio, e depois o que son as flores feitas pétalo a pétalo, que é a recubrición de arriba. E a simboloxía que dá son rapaces xugando no medio do campo, as flores sería a simboloxía, é primavera, están florecendo. E eses plumachos serían os árboles, entón sería como un sistema de dicirlle ao tempo, mira, non ves o colorido que fai que xa estamos en primavera, como fai este frío? Entón é a simboloxía das muñecas, o que simboloxían son rapaces xugando. Pero sempre se utilizaron, foron de trapo, foron de cerámica, sempre foron evolucionando, pero sempre levou os plumachos curiosidade. Os plumachos agora, para conseguilos é unha quimera, e aparte dos chinos. Pero antiguamente os plumachos eran os que utilizaban na iglesia para limpiar o polvo dos santos. Eses estaban depositados na iglesia. Entón nós, tanto na miña época como anteriormente, o domingo, en canto o cura terminaba a misa e cerraba a iglesia, en canto marchaba o cura, na nosa iglesia, plumachos, pucho, circular domingo, acabar o domingo, plumachos, iglesia, para que o cura non se enterara. E así todos os días. Hasta que, por desgracia, se foron perdendo, porque eran impresionantes, que eran con plumas estilo cascada de colores, había os amarillos, había os verdes, había os roxos, eran preciosos, e aparte, mismo os mangos eran tallados de caoba, eran impresionantes, e desapareceron por obra do Espírito Santo. Bueno, vamos dar por finalizada esta charla, despois ao final, si vos quedades, tenemos un poquinho de tempo para preguntar algunha dúbida máis. Nada, darle as gracias a Juan Carlos e a Iván por haber vido hasta aquí.